A biblioteca de Ribeira estará en obras nos próximos días, motivo polo que o Concello vai habilitar a Casa da Xuventude e a Aula CEMID como salas de lectura alternativas. A vindeira semana principiarán a Biblioteca Municipal de Ribeira as obras destinadas a facer accesible o corpo de aseos. Con este motivo haberá algunhas alteracións no funcionamento habitual do servizo. Por unha banda, vanse habilitar dúas salas de estudo e lectura como espazos alternativos. A Casa de Xuventude de luns a venres de 8 a 2 e a Aula CEMI situada en Cubeliños de 8 a 2 e de 4 a 9. Manterase o servizo de préstamo na biblioteca en horario de luns a venres de 9 e media a 1. As alteracións terán un período estimado de 10 días. A obra que se vai executar ten por obxecto construir dous novos cuartos inodoros adaptados a persoas con mobilidade reducida, así como un espazo de aseo común con tres lavabos encastrados. Ademais, as condicións de accesibilidade e seguridade en caso de incendios veránse melloradas. A empresa responsable da actuación é CIS Hispania SL. Supón un investimento de 20.586 euros.